Vivir nunha cidade coas vantaxes do rural é a aposta dos propietarios de casas antigas que resisten ao crecemento urbanístico dos barrios. En Santiago, a poucos metros do Hospital Clínico, atopamos vivendas con horto, galiñeiro e corte para as ovellas. As casas de arredor todas son dos meus familiares, todos, meus primos, meus pais, tíos, todo. Aquí nacín. Son o único de toda a calle que nacín aquí. Esas son fincas todos que se expropiou para facer estes pisos. Na casa, mentres poida vivir vivo. Eu que sei, criei-me aquí. A poucos metros do Hospital Xeral de Santiago, en un dos barrios máis cotizados da cidade, Manolo coida das súas 6 galiñas de mos, planta as patacas e atende dun pequeno horto como facían seus pais. Moi preto, noutra casa que resiste o crecemento urbanístico do barrio, vive Sara boa parte do ano. De momento, nin as ofertas económicas máis atractivas a animaron a vender. Ten bastante aceptación, ten esta casa. Ten, pero de momento, como non me... A ver, non teño apuro de... Non é que teña moito diñeiro, pero bueno, non teño... Pois non a... De momento non a vendo. De bon, pois estás na ciudad sin estar na ciudad. Podes aparcar onde queres. Iso é o principal, hoxe en día é o principal. Estás ao lado do hospital, temos horta. Inmobiliarias e promotoras demandan estas vivendas, pero ás veces o trato é complicado de pechar. Tendo en conta un pouco o contexto que temos aquí na cidade, que falta bastante construción, pois sí que hai promotores e constructoras que, bueno, teñen certo interés nese tipo de casas porque, claro, están en zonas urbanas moi consolidadas e teñen, digamos, ese potencial agora de pois poder urbanizar de forma vertical. Hai xente pois, que leva toda a vida vivindo na súa casa e tampouco, por moitos cartos que se lle podan poñer na mesa, queren cambiar ese estatus. E é que hai moita vida que non entra no piso máis luxoso.